Ola, son Cho Rodríguez, do IES de Cacheira e son profe de lingua galega neste instituto. Esta é a miña terceira experiencia coa MIC Escola, desde que comezou estou implicada nisto. Esta é unha forma de aprender maravillosa, que nos ven, a min polo menos desde a miña materia de lingua galega, venme estupendamente, porque moitas das cousas que teño que dar nas miñas aulas se as podo dar a través da creación dun documental, e despois porque creo que cambiar un pouco a dinámica das aulas e que se xan eles os creadores da súa aprendizaxe. Xa estivemos facendo grupos, xa estiveron vendo que cousas se gustaban máis ter máis, quen quería sair, quen quería montar, que quería... Xa hai interés. Estivemos traballando todos os venres desde que decidimos participar neste asunto e eu creo que ben, porque vou integrar ese traballo nas miñas propias aulas. Non é só o traballo que vamos facer con Bruno e con Coral, senón que un día a semana imos dedicarlle a Mice e a traballar isto. Pero o tema está un pouco por perfilar, pero bueno, sería algo así como o Neotrat, pero como se chega ao Neotrat, non sei, un pouco a ver que encontran aquí en Teo, que encontran nas novas propostas de tradicional e a ver que fan con todo iso, claro.